O acto inaugural en Lousame da exposición sobre o autismo organizada pola Asociación Amicos, que dende hai máis dun mes percorreu os concellos da Barbanza, contou esta mañá coa presenza, ademais da alcaldesa da localidade, Teresa Villaverde, co director xeral de Familia e Infancia, Jacobo Rei. Os dous puxeron en valor esta iniciativa de Amicos, destacando todo o traballo que fai a entidade de apoio ás persoas que teñen trastorno do espectro autista. Quero felicitar a organización, me parece unha iniciativa importante, dar a coñecer algo que está aí sempre, pero que sigue sendo descoñecido, e normalizalo dentro da sociedade. Todos temos as nosas particularidades e, bueno, pois, o autismo tamén ten as súas particularidades, pero nada diferente a outros. Esta iniciativa tan importante sobre a necesidade de seguir fomentando a concienciación e o coñecemento sobre o autismo, que é unha condición na que estamos falando de aproximadamente 1% da poboación, e que eu creo que se ten avanzado moito nos últimos anos, na medida en que cada vez máis se coñece e se normaliza, favorecendo a inclusión de todas as persoas, que é un deber da sociedade. A vicepresidenta de Amicos, Digna Iglesias, agradeceu a colaboración prestada polos concellos, que fixeron posible que esta exposición fora adiante, como tamén os colexios da comarca, por participar nesta iniciativa de sensibilización que axuda a coñecer e normalizar o TEA. Empezamos o día 2 e fomos facendo un tour por todos os concellos da comarca, con todos os rapaces que viñeron dos colexios para tamén aclarar, agradecerlle a todos os concellos e a todos os rapaces que tean. E sobre todo agradecerlle, por último e por final, que non me olvide, os nenos e as nenas do colexio de Peques de Oleiros, de Amicos, e ao Centro de Integral de Boiro. Gracias a eles, aos seus profesorado e aos seus técnicos, púdose facer este tour informativo e divulgativo e sobre todo para concienciar a sociedade sobre o autismo. Durante o acto procedeuse tamén á lectura dun manifesto por parte dos usuarios da entidade e realizouse posteriormente un xogo colectivo no que tomaron parte tamén escolares do Colexio Cernadas de Castro. A mostra poderá visitarse nos próximos días na Praza do Concello, tras máis dun mes de travesía pola comarca do Barbanza.